A xornalista Susana Pedreira foi a encargada de dar vida este ano ao manifesto institucional do 8M. Nel púxose o foco nas 1082 mulleres asasinadas dende o 2003 pola violencia machista e na importancia de seguir reivindicando alto e forte unha corresponsabilidade no fogar. O feminismo pide coidar a quen coida, pide corresponsabilidade nese fogar, para que teñamos as mesmas oportunidades fora del. Asumir de forma mayoritaria as responsabilidades de coidado aboca as mulleres a empregos máis precarios, peor remunerados e peor valorados. Este ano o 8M celebrarase dun xeito moi diferente pola pandemia. Así e todo, Susana Pedreira quiso recordar todos os éxitos acadados tras a folga do 2018, unha xornada que, sen dúbida, foi o punto de inflexión na loita feminista. Aquel 8M de hai 3 anos foi a imaxe do cambio, foi a foto viral que ensinou ao mundo a nosa decisión de pasar da indignación á acción. Non esquezamos aquela forza do 2018. Somos as mesmas, seguimos aquí e cremos no feminismo para cambiar o mundo. Porque o feminismo é a cura, e ademais é unha cura ambiciosa e solidaria que busca mellorar o mundo non só para quen padece a desigualdade inxusta, senón tamén para todos os que o habitan. Son miles os dereitos acadados a toda agora grazas á loita feminista, pero Susana Pedreira quiso poñer tamén o foco en todo o que queda aínda por conseguir. Imos seguir sinalando a precariedade laboral para as mulleres, agravada neste último ano co teletraballo, os ERTES e os despedimentos. Sinalaremos a fenda salarial que se sitúa actualmente nun 21,4%. Sinalaremos o cárcere dos coidados, os teitos de cristal que se volven de cemento armado aínda en moitos sectores. A violencia que sí, que por suposto ten xénero. Imos seguir sinalando o que ten que cambiar, o que imos cambiar. E non é unha ameaza, é un berro de esperanza polas que xa non están, polas que seguimos aquí e polas que virán, feminismo para cambiar o mundo.